Está previsto a realización dun total de 9 concertos, música en directo en diferentes espazos abertos da vila, entre semana, co fin de dinamizar así a actividade hostaleira e comercial durante os meses de xullo e agosto. Este será un dos obxectivos, pero non o único. Dende o Concello pretenden darlle tamén visibilidade aos grupos da zona. Que se pretende tamén? Cal é o obxectivo de Facer Sons da Vila? Tamén darlle un espacio aos grupos máis pequeniños, que ao mellor non teñen a posibilidade de tocar en grandes festivais ou en outras ubicacións. Por eso queremos que teñan este espacio na Pobra, non? Donde poder amosar a súa música e amosar un pouco o que crean. Entre os grupos convidados figuran os Barbansónicos, Colocón, Rocolas, Mar da Vila ou Caras B, entre outros. A maioría das actuacións serán ás 9 da noite, agás nas xornadas do 18 de xullo e o 8 e o 22 de agosto, que serán ás 8.